Con tan só 17 anos, Javier colleu a maleta dende Lalín e puxo rumbo a Xenebra, cidade á que emigraran seus pais en 1986. Fixo un curso intensivo de francés, botouse a estudar mecánica e ali segue 35 anos despois. Por rematar os estudos, Javier abriu este taller xunto co seu pai, aínda que agora só o leva el. Logo de 30 anos pasando boa parte do seu día entre coches, xa podedes imaginar onde recibiu a nosa Alba. Javier. Hombre, Hola. hola, que tal? Encantada. Perdón, é que aquí son tres. Bueno, claro, xa non me daba conta que en Suiza son 3 bicos. A ver, que este sitio tan espectacular no que estamos? Pois, sabes, é aquí onde paso a maior parte do meu tempo, porque é o meu traballo, pero tamén a miña pasión os coches antigos, os trangallos así. Os coches vellos aquí, pois, cuídanos, gustalle cuidalos, hai unha filosofía bastante bonita cos coches antigos, non vellos, porque vellos son os trapos. E mola moito. Ben de toda a vida teño avós mecánicos, pais mecánico, tío mecánico. Profesión familiar. Familiar, sí, ben de sempre. Aínda que podería ser só un traballo, a paixón de Javier polos coches vai moito máis alá. De feito, as mañás dos sábados adoita pasalas tamén choiando. Iso sí, nun lugar ben especial. Atendede ben. Pero que clase de museo? Sí, efectivamente, isto é un museo, é unha colección privada, ten un pouco de todo. Por suerte me topei, despois de haber reparado un coche no taller, díxome que quedou contento do meu traballo e díxome que tiña unha colección e que si podía ocuparme do resto dos coches. Eu aquí só traballo os fines de semana, o sábado. Entón, veño porque quero, non estou forzado, ves, porque é un placer, o sea, traballar en coches así non se traballa todos os días, entón, cando ves con outras ganas, con outros, además, non hai o teléfono, non é que me estorben os clientes, pero aquí estás ao teu ritmo, deixas o teléfono de lado e ocupaste de facer a mecánica, unha mecánica simple, a mecánica que me gusta, e en coches excepcionales. O Dino, unha marca de Ferrari que se creou despois de que o fillo, que se chamaba Dino Ferrari, falecera. Creou unha pa el. E este coche era o coche mal amado, o sea, este coche vendíase por 20.000 euros fai 30 anos. E cal é o teu favorito? Dos que hai aquí agora mesmo. O Packard 12. Este é o teu favorito? O Packard 12, sí. É o favorito? E sabemos cal é o favorito do coleccionista? Sí. Sí? Sí, este por varias razóns. Por razón sentimental, sobre todo, é porque é un coche moi difícil de ver, incluso en Estados Unidos non se topan. A sinfonía dun V8 italiano e a sinfonía dun V8 americano é completamente como se fora unha orquesta de rock e unha orquesta sinfónica. Huele. Sí, é pura gasolina. Nun anaco descubriremos como ser galego é algo que nunca se perde. Daquela Juan que leva aquí desde os 17 anos, pero ele non vai dicir nunca que é suizo. Non.
Javier vive coa súa familia nun piso no sueste da cidade. Como será unha casa suíza por dentro? Imos comprobalo. Famil presas. Oi, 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 oi. Oi, oi, oi. Ai. Miña filla Nuria e miña muller Loli. Encantada, moitas grazas por recibirnos na casa. A ver, canto pode custar máis ou menos o alugueiro dun piso como o vosso ao mes agora mesmo? Nos levamos aquí como 25, 26 anos e realmente non nos subiron o alquiler. 1.500 francos, 1.500 euros. Canto podería ser agora? Entonces, hoxe 1.000 euros máis facilmente. Exactamente. 1.000 euros sin problema. 2.500 francos podería custar agora mesmo. Sí. Criei-me falando galego, é a primeira lengua que falei antes de falar francés. Agora estou estudiando filología inglesa e española na Universidade de Ginebra aquí. Fai 27 anos fun eu electrón libre de sempre, facía moito deporte, a mí o que me interesaba era chegar alá, salir cos amigos, facer deporte, xogar ao fútbol, hasta que un día ela traballaba pa meu primo que ten unha peluquería en Lalín, flechazo en toda regla. Un flechazo! Señoras e señores, unha historia de amor. Sí, sí, sí. Uns meses despois, pois, viñeme para aquí. Uns meses despois do flechazo? Uns meses despois do flechazo viñeme para aquí. E claro, aquí realmente cando vestes que vir con permiso de residencia. É dicir, e ao chegar aquí, pois, leveime a sorpresa, é dicir, non, ao cabo dun momento, pois, ou tirábamos para diante ou eu tiña que marcharme. É dicir, entonces tomamos a decisión, pois, de casarnos para ter a historia de amor. Que pudera quedar aquí. Sí, porque senón eu era unha ilegal. Non hubiéramos dito o meu soño é de vivir en Xenebra. Non hai que ser hipócrita, é a realidade. Aquí estáse porque se está. Estamos ben. O que pasa que, como decir, crees que nunca vas a acabar adaptándote. Antes de desembocar no lago Le Mans, o río Ródano xúntase co Arve antes de atravesar o centro de Xenebra. O resultado desta mestura é máis incrible do que seguramente imaginades. Xuntanse aquí con dúas cores completamente diferentes e parece que non se queren misturar. E ainda siguen aquí pelexando. A praia ides agora, non? Que volvedes agora a Galicia. Exactamente. Así que desfrutade moito de Galicia agora cando volvades nas vacacións e despedimos a familia Presas. Moitas gracias. Javier, que comida che gusta máis? A de Lalín ou a de Xenebra? Lalín, con diferencia. En canto a prezos? No, os de Lalín. No, aquí é moi cara, é unha cidade extremadamente cara. É unha das máis caras do mundo, así que non. Para sair de festa, que prefires? É que aquí, que festa? Non hai festa. Onde notas que a xente é máis amable? Lalín. E que hai do humor? É diferente, hai moi bons humoristas suizos, moi bons. Como hai bons tamén en Galicia, pero aí sí que empate. E por último o clima, cal prefires? Mais ou menos tamén penso que empate, para min empate.